Moi boas tardes, case noites, desculpade pola tardanza, pero bueno, como xa sabendes, este ano é un pouquiño peculiar e estánse tomando todas as medidas de seguridade oportunas. Dito isto, comezamos xa. Hoxe temos connosco a Pablo Cés, director do documental Entroidar, e a Jacobo Novoa, que é un dos seus directores de produción. Nas palabras de Pablo, con esta peza pretende amosar non só as maravillosas imaxes que podemos ver dos peliqueiros na Praza da Picota, senón tamén o auténtico espírito do Entroido, o que se fragua nos fogares da xente. Un forte aplauso para Pablo e Jacobo, por favor. Bueno, pois, boa noite, moitas gracias por vir e por compartir este momento con nós. Non me quero enrollar, xa falaremos ao final, así que voulle dar a voz a Pablo para poder disfrutar cuanto antes do documental. Hola. Bueno, pois nada, simplemente tamén agradecer ao festival por invitarnos a presentar aquí o documental, xa que, bueno, era de xustiza, porque aquí nos coñecemos, traballando aquí xuntos, entón aquí, digamos que se fraguou todo. Entón, que mellor sitio, aparte de Laza, lóxicamente, onde temos pendente ir, cando as circunstancias do COVID non lo permitan, que mellor sitio para facer esta estrea, entón estamos moi agradecidos a toda a organización, a todo o equipo que fai un traballo enorme, seino de primeira man, porque, aparte, con todas estas dificultades, pois, máis complicado todavía todo. E, por suposto, moitísimas gracias a todos e todas por vir aquí hoxe a ver o documental. Para vos, está feito para eso, para que vos guste, así que, bueno, espero de todo corazón que así sexa. Eso, falamos despois. Gracias. Quieta. Quieta. ¿Dónde va? Bueno, despois desta maravillosa proxección, chega o momento no que vos podendes facer as preguntas que considerendes pertinentes, tanto a Jacobo como a Pablo. Como este ano a cousa é un pouco diferente, o que imos facer é que as digades en alto, e se polo que sexa non se escoita, achégome, dicidesme a pregunta que querendes facer e eu a traslado polo micro, de acordo? Levantande a man os que queirandes preguntar algo e bueno, imos comezando un pouco por aí. Bueno, senón, pois a primeira pregunta faoia eu, porque hai algo que vos teño que preguntar sí ou sí. Vos plantexastes vos facer un documental tamén sobre o Entroido de Verín ou o de Xinzo, ou indes vos quedar en Laza? Falas tú, falo eu? Como queiras. Bueno, eu plantear, sí, a ver, eu sí que yo comentara, planteando, pois, nun futuro, que pasa? Ou cambian de fecha o Entroido de Xinzo e o Entroido de Verín, ou pola miña parte eu vexo complicado axudarlle a Pablo. Eu creo que tanto un de Xinzo como un de Verín diría o mismo de ir facer un documental sobre outro Entroido. Pero, bueno, se hai que ir, váise. Vámoslo por aí.
E ti, Pablo? Sí, bueno, claro, sí que se planteou falando durante o proceso todo de facer non só de Xinzo e Verín, tamén ao mellor Viana do Bolo, Manzaneda, outras pequenas vilas tamén máis ancestrais, máis tradicionais como este. Mas, bueno, por agora isto é o que fixemos, foi moitísimo traballo, e logo agora con todo este tema do COVID, todo isto, que é todo máis difícil, máis lento, pois, bueno, por agora estamos aquí. Claro que sí que nos encantaría. E a mí personalmente, sobre todo, por coñecer outros entroidos tamén, porque se son todos como de Laza, pois, vamos, eu encantado. E falastes tamén de que este documental fragouse precisamente noutra edición do FIC, contándonos un pouco pois como foi. Sí, bueno, pues, como comentei antes, nos coñecemos aquí, Jacobo e eu, traballando aquí, co equipo maravilloso do festival. Comentar a inquietude que tiña, porque, bueno, ainda que non son de Laza, son galego, e coñezo o Entroido, coñezo algúns, o de Xinzo, bueno, outras partes que xa estivera, e algunha idea que tiña eu de facer algo, mas non sabía concretamente o que. E Jacobo me dixo, tes que vir a Laza xa, inmediatamente. E entón, Eu só ese encendín ano. a llama. Despois el veu a Laza, gustoulle o ano que foi así de prueba, por decirlo de alguna maneira, que bueno, ahora xa me está dicindo, bueno, este ano vou. Creo que vai acabar comprando casa en Laza para vir solo o Entroido, así que... Non sei se hai algunha pregunta por aí. Se non, pois fago eu a última. Xa se viu bastante no documental e, sobre todo, tamén nas últimas tomas falsas, pero a xente foi reacia ou abriu vos as portas das súas casas, dos seus fogares? A ver, eu creo que esa pregunta non a podo contestar porque eu son dali, pero contesta tú que creo que o vas a contestar ben. Claro, a ver, obviamente non só é que non foron reacios, sino que todo o contrario, non sería posible o documental se non fose pola xente de Laza, lóxicamente, porque eu o que non quería era facer unha serie de imaxenes bonitas dos peliqueiros, tal, que obviamente son necesarias, pero non quería facer só iso. Esos hai 1000 grabacións, 1000 telediarios, telexornais, etc., e moi ben feitas. Eu non quería quedarme só niso, eu quería facer un documental sobre a xente de Laza. Entón, sería imposible telo feito se a xente non colaborase. Non só colaborou, sino que foi, bueno, pois incrível o acollemento que nos deron, a hospitalidade, todo. Lóxicamente a familia de Jacobo, que estou super agradecido, máis toda a vila. E como se pode ver, pois nos abriron as portas das súas casas, que eso é o Entroido que eu quería mostrar. Non só a festa, non só os rituais, senón todo o espírito que hai, todo o traballo que fan altruísta detrás, durante todo o ano, detrás do Entroido, para que todo saia ben, para que todo saia perfecto. E, bueno, eso era o que máis me interesaba mostrar. Entón, bueno, lóxicamente sería imposible sin a colaboración da xente, a cual lle estou eternamente agradecido, para eles, sobre todo, para quen está dirixido este documental. Pois moitísimas grazas aos dous. Ata aquí esta proxección. E a vos recordarvos que, bueno, tendes que esperar nos vosos asientos a que alguén do FIC vos acondiciona a saída, por dicilo así, vale? Tendes que esperar a que vos avisen. Moitas grazas.